Eu estive en Gondomar participando nunha actividade de espazo lectura. Bueno, estivo a metade de min, porque foi un día en que estiven aí acompañado por Cina Casal de Rei, pois ambos os dous asinamos o libro O Neno Can. Gardo un recordo estupendo daquela visita, da conversa naquel sofá, naquela como estar na casa cunha chea de lectoras e de lectores entusiastas. Desexando volver sempre, sodes un referente grande para os que temos algo que ver e os que traballamos dentro do mundo do libro en lingua galega. Facemos todo isto para as lectoras, para os lectores, para as familias e por unha biblioteca digna.